seguimos adiante. O estades vendo aqueles que nos siguen nas nosas redes sociais. Bugallido en Ames vai celebrar esta fin de semana 15, 16 e 17, Día das Letras, a terceira festa da Carballeira das Letras e a festa de San Isidro. Unha programación que comezará o venres 15, que continuará o sábado 16 con moita actividade, que o día 17 no campo da festa, xa dende o mediodía, ahora repasamos todo. Festa de San Isidro. Todo isto en Bugallido, como ben informábamos nas nosas redes sociais, en a nosa páxina web. Bueno, para falar desta cita importante e relevante esta fin de semana, onde vai haber moitos actos, pero Bugallido tamén ten os seus, pois temos a Martín Ramos, que forma parte de distintas asociacións veciñais e culturais que forman parte do día a día de Bugallido e que poñen en valor, en marcha esta iniciativa. Martín, hola, que tal? Hola, bo día. Benvido. Bo día, moitas grazas. Bueno, temos festa en Bugallido. Pois sí, temos festa 3 días. Sí, moita festa. Moita festa. Contame, que asociacións estades metidas no Aio? Ben, son 3 asociacións realmente. Temos o Centro Cultural A Maía, temos a veciñal San Pedro, dali de Bugallido, e despois tamén temos a Sociedade Agraria de Ortoño, de Bugallido, Ortoño e Biduído. É dicir, realmente son as 3. Vale. Ti formas parte se non das 3, de algunhas delas. Sí, secretario dun par delas, participamos nas 3. Sí. Bueno, contame, que é isto da Carballeira das Letras? Ben, pois a Carballeira é o que temos aquí, non? É unha celebración, homenaxe, aproveitando a festividade das letras galegas, que levamos xa con 3 anos facéndoa, e intentamos, procurar un espazo comunitario de celebración, onde conxugar, pois, letras, a lingua, un espazo de comunidade en torno á lingua, música, gastronomía, lecer, é dicir, todas esas cousas que aparecen aquí, non? Ben, arranco venres. Imos repasar, se queres, un pouco cal é a programación. Vale. E depois a festa de San Isidro, que se celebra no domingo. Que temos? Ben, o venres... Vas de memoria, non? Vas de memoria. Sí. Vale. Intentámoslo. Veña. A ver, o venres empezamos coa presentación da Carballeira, cun acto ás 7 da tarde ali no Centro Cultural, en Bugallido, en Ames. Temos un faladoiro recital que vai estar moi ben, no que van participar pois tres artistas, poetas, músicas, son Guadi Galego, Ana Romaní, Andrea Núñez Brións, 3 persoas moi próximas á autora homenaxeada, Begoña Camaño, sí, que seguramente pois nos van fortalecer esa presentación moi ben, bueno, poñendo da súa parte, con recitais, con seguramente algunha peza musical, e ben, algunha outra cousa que seguramente nos sorprenderá. Isto para empezar. Sí. Isto xa como anticipo. Como anticipo. Cuidado. Que máis? Nada, na presentación esta haberá algunha participación institucional, están confirmadas agora mesmo o alcalde, non o temos de todo aínda confirmado, a Blas García, por motivos de axenda e tamén persoais, pero si na actividade González da Deputación, a deputada de Cultura da Deputación da Coruña, tamén está confirmado Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia, a quen tamén, pois, por se me esquece despois, queremos agradecer todo o seu apoio, lóxicamente, sen o cal, pois non sería posible chegar a facer nada disto. Iso en canto venres. Vale. Venres, acto institucional, xente como Andrea Núñez, Ana Romaní, Guadi Galego e demais. Isto venres 7 da tarde. A 7 da tarde, vale. Sí. Que temos o sábado? Pois o sábado, dende as 12, empezamos cun espectáculo de narración e música arredor da figura de Begoña Camaño, que vai a cargo de Vero Rilo e Luís Iglesias. É un espectáculo que imos facer ali na propia Carballeira, onde temos ali, bueno, un escenario preparado, estamos cos preparativos todos ali acondicionando a Carballeira nestas últimas horas previas.
Despois temos a continuación, iso é ás 12, pois sobre a 1, a 1:30, temos a sesión vermú típica con Los Jinetes del Trópico, que é un grupo galego tamén pois moi dinámico, moi divertido, moi agradecido de ver. Faremos un xantar campestres a continuación, ali, pois, moita xente, pola experiencia destes 2 anos anteriores, moita xente leva a súa propia comida, tamén temos uns postos de gastronomía propia galega, con churrasco, como non, filloeira, pizzas artesás, todo moi artesá. E nada, a degustar por ali todos os produtos postos a disposición. E xa a seguir sobre as 4, máis ou menos, empezará a parte de foliada, máis ao vivo tamén, con grupos de alidas que temos nas escolas de baile e música tradicional, e algunha outra convidada tamén, agrupacións que nos acompañarán. E seguido, sobre as 6, creo recordar, temos a Colectivo do Flow, que é unha proposta tamén que vai romper un pouco co ambiente previo, porque é unha proposta moito máis dinámica, fan improvisación, teatro, conversa, un pouco de interacción coa xente que ali estea, é dicir, vai ser moi divertido. E xa para o final do sábado desa xornada temos ás 8 o concerto de peche do Día das Letras, ali da Carballeira, que será Tiruleque, que nos acompañará nesta ocasión, que é un grupo moi consolidado xa, folk, pero contemporáneo, e ben, pensamos que a programación... O broche está excepcional, a xente que non coñecía seguramente que está dicindo, hombre, pero que canto traballo, que rico, que ben pensado todo. Terceira edición. Sí. Terceira. Sí. Cuidado con esto, Sí, sí que hai traballo. Ten pinta xa de 25ª, porque unha programación moi chula, verdade que sí. Isto venre 7 da tarde, dende o mediodía, na xornada do sábado. Vai acompañar o tempo. A ver, esperemos que sí. De momento sempre sí, acompaña, ainda pero... que chova, sempre acompaña para ir a Bugallido. Miraremos o ceo, sí. Miraremos o ceo. E o domingo? O domingo temos a tradicional festa máis esperada case dali da parroquia, que é o San Isidro, que tamén este ano nos trae un cartel completo, coas tradicionais acontecementos do día, que son a sesión vermú, sobre todo despois da misa, que honra do patrón, como sempre. Como gusta unha sesión vermú? Sí, desde logo. Nada, ali degustaremos típicas racións que temos de callos empanada, haberá unha polveira tamén, nada, teremos amenizando ali a charanga Santa Compaña, e nada, hai xogos e obradoiros para público infantil, que é algo que sempre intentamos coidar, integrar na medida do posible actividades atractivas para todas as franxas de idade. E, ben, como xa aparece no programa ben destacado, pechamos con un concerto, creo eu, pois moi destacado, que é nada máis e nada menos que Son de Seu, que é, pois todo o que representa, non? É dicir, unha orquestra sinfónica deste tipo, con todo, bueno, pues, con toda a nómina que leva consigo, por número, por calidade e cantidade, non? Ben. Cuidado con Bugallido, Cuidado con Bugallido, que isto hai traballo, hai esforzo, hai que quitar e roubar tempo a outras cousas para dedicarse para isto. Isto moi chulo, que veña Martín aquí representando a toda a xente que conforma, e falar, e dicir, pero todo isto ten un traballo que sempre que vides algunha comisión, sempre que vides algunha asociación, outro día o Albaroque de Oroso, hai un traballo aí que, puidendo dedicarse a outras cousas, este é un traballo que fai non un para un, senón un para a colectividade. Sí, é certo, sí. Sí, é moito traballo de moita xente que nin se chega a mencionar, pero que é infinito, é dicir, ali o tecido abrangue dende a veciñanza, moitos colaboradores, e como dis, desinteresadamente, porque ao final é un traballo dado á comunidade para fortalecer, si é certo, que
e agradecido no sentido de que traballas dende un compromiso dende o propio idioma, porque é algo que un nexo aí común polo que apostamos. Tamén esa interxeración, é dicir, de transmisión dentro das propias escolas de baile tradicional. É moi bonito ver os máis cativos, coa xente máis veterana, compartir, falar. Sí, é dicir, a propia Carballeira. Un punto de unión. Sí. Que son as romarías, as festas. Sí, un espazo simbólico nese sentido que intentamos recuperar e tamén levar ao mundo contemporáneo, é dicir, recuperalo dende nós, a Carballeira como lugar onde se ten pasado grandes momentos, onde moito da literatura tamén nos leva sempre a ese espazo, hai moitas chamadas a él. E que tamén dende aquí pois intentamos traer pois outros formatos, o colectivo do Flow, por exemplo, que é algo novo e que ten moito que dicir, seguramente. Como é o día a día en Bugallido? Que tal van as cousas por aí? Algo que, xa aproveitando que tes cámaras, micros e demais, igual hai algo que arranxar por aí e que alguén escoite. Sempre hai algo que mellorar. Como é o día a día en Bugallido? Ben, a ver, non nos queixamos. Temos moita actividade, como ben ves, durante todo o ano. Somos unhas asociacións, penso que bastante activas. Facedes un montón de cousas. Temos bastantes actividades, sobre todo de tipo cultural, non? Moitas de música, batucada, guitarra, ou se mesmo a nosa escola de batucada ten pois unha actuación aí con Obradoiro, aí en Bertamiráns. As escolas de baile e música que están tendo sendo un atractivo porque estamos cubrindo moitísima xente esa demanda de ir a clases de baile tradicional, de pandeireta, tambor, gaita. Sigue interesando E moito. Eu penso que estamos nun momento de máximo interese por este tipo de disciplina. Sí, moitísima xente. Se nota ese run cultural en distintos espectros, pero tamén o folclore, os instrumentos máis tradicionais, xunto con outros estilos que apostan polo galego. Estamos vivendo un boom cultural que eso se está notando tamén nas novas xeracións. Sí, é un filón, non? No sentido de que ten un aproveitamento que pode ser fabuloso. No momento que tanta xente se engancha e participa, pois lóxicamente temos aí unha oportunidade moi boa para dinamizar moitas outras cuestións, como o propio idioma ou a cultura en si mesma, a música, é dicir, non só ser espectadores da cultura, de todas estas cousas, senón tamén participar delas, creándoas e desenvolvéndoas. A percepción que temos dende Santiago, que moitas veces se ponga Santiago como arriba mirando os do lado, pero non, mirando en liña recta, facendo unha visión integradora, a nivel cultural, notamos que Ames está sendo moi rico. Sí. Todo o concello, con moita actividade, con moito... Sí, é certo. Cando non nace o concurso de monólogos, temos o Canta Ames, que dá unha oportunidade, en fin... Sí, tedes esa percepción os veciños tamén? Sí, hai moita actividade cultural, é certo. Dicir Ames comarca e Compostela, e todo, ao final, son dous pasos aos que estamos. Daí que tamén aproveitamos para facer un chamamento a xente de Compostela que se anima a vir ali a Bugallido, que en 5 minutos poden ver... Pero de reloxo, eh? De reloxo, sí, estamos ben comunicados. Todo... Pois todos convidados para celebrar esta fin de semana xa, 15, 16 e 17, a terceira Carballeira das Letras, a Festa do San Isidro, que son celebracións pois que xa os propios veciños de Bugallido xa están agardando para celebrar, pero tamén para acoller a xente do resto do municipio, doutros municipios colindantes, da propia capital de Galicia, que seguramente se acheguen moitos para lá. Parabéns. Nada, moitas grazas. Pola riqueza do asociacionismo, que eso xa é unha riqueza en si mesma, pero sobre todo se saca iniciativas como esta, que falamos de Bugallido. Mira, entrade na nosa páxina web, radiolidersantiago.com, poñede Bugallido na lupiña esta, no buscador, e automáticamente xa vedes a riqueza que ten Bugallido grazas pois a veciños como Martín hoxe aquí representados. Algo máis, Martín? Tantos convidados xa? Nada, sí, pois moi ben, todos convidados. Ata a próxima. Nada, moitas grazas. Vémonos esta fin de semana en Bugallido e dentro de pouco tamén nos vemos noutras historias. Perfecto. Graciñas, Martín. Graciñas a ti.